A música, a teórica, é moi boa, sí, sí, pero tes teórica, non tes práctica, podes ir a tomar por saco que non é nada. E nas tabernas era onde facíamos nós as festas. Veña Serra de viño e veña gaita. E con dous paus, ao mellor nun mango dunha escoba, facías dous palillos encima do mostrador a bater xa, ou nunha porta. Porque non había outra clase de ferramenta para traballar. Non deixe paciente canta cousa. Pero aquilo vivía esa vida, aquilo era bonito, non é vos. Hacía eu unha vexiga de porco, cando me mataba o porco, inflaba, e depois que ia a secar, e depois dúas canas e eu fazia todo. Ainda unha vez o meu pai queimou-me no lume porque non lle deixaba dormir a siesta. E depois dixen eu, xa non quero máis, xa non quero saber máis nada. Depois viñan os carnavales, eu ia tocar aqueles gaiteiros, sei que me pasaba polo corpo, só levaba, ia levar dentro, e veña a facer outra gaita. Meus pais non quería que tocara a gaita, porque eu daquela estaba moi delgado. Estaba moi delgado e dixen, ti vas a reventarte do peito, non tes aire para soplar a gaita. E non quería que tocar. Os campaneiros. Campaneiros, aqueles tocaban... E os morenos, os dentro das sillas, que eran moi buenos, moi buenos. E como daquela había así unha tele entre eles, a ver quen tocaba mellor. Sí. Había competencia, non? Eu xa chego gaiteiros como aqueles campaneiros, ainda non oí ningún tocar a gaita como aqueles. E eses os campaneiros morreron todos, non queda ningún, os morenos tampouco, os dentro das sillas me parece que toca un, que é o Tucho, o Zolla, os outros morreron todos. Eu ainda me acordo cando viñaron o primeiro ano a Donón, viñaron así, todos sin tras de gaiteiro, e os traxes de gaiteiro traíanos nun bolso, nunha bolsa. E dá unha gorra na cabeza, todos así, parecían aldeanos destes, así, do monte. Chegaron, a mí, que gaiteiros tivestes aquí? Dicían así. Eu ainda non margarei, naquela era o rapaz, pero... Sí, porque viñan así? Viñan así, de calquer maneira, empezaron a tocar, cuidado. Cando empezaron a tocar, porque eles nunca viñeran e non sabían o que era. Eran da lá de... Desde chaman Villa Juan, da lá de Villa García. Dos cruceiros e dos morenos, nos tocamos moitas casas deles. E ese toque tamén dos campaneiros, moitas peças. E eran dos gaiteiros que nos collemos moitas peças. Porque as oímos moitas veces, temos as gravadas na cabeza. Xa estamos na cabeza, sí. Entonces, son os gaiteiros que foron case maestros nosos. Nese sentido, non é que nos enseñaran a tocar, oímos nós. ...68 anos que comparto con ele. Desde o ano 60, o 7 de maio. E 7 fillos. 7 fillos. 5 homes e 2 mulleres. É que daquela non había televisión, non? É moi traballiño que hubo, moi traballiño. Foi unha festa onde nos conocemos, no festa da Rapa, das Vestas. Da Rapa das Vestas, en Saucedo. E bailando ali no baile e tal, porque... Ela gustoume, eu gustei ela tamén, claro. Bueno, eu non lle gustaba moito, porque como era daqui non me conocía, eu tampouco, claro, pero bueno. Pensan a meñúas, igual está casado, ven a engañarme aquí, e tal, non? Pero contei a verdade. Foi como vamos á feira a buscar unha vaca e traemos unha cerro. E a veces compras, outras veces non, compramos. Como se cuadra, non? É como cuadra. Ela comprou a min e comprei a ela. Home, claro.